O meu nome é Esther, vivín 18 anos en Suiza. O meu medio de transporte é a bicicleta. Empecé a utilizala a partir de que levaba ali xa 5 anos vivindo. Se co tranvía necesitaba media hora, en bicicleta eu poñíame no traballo como máximo 20 minutos. Sentíame moitísimo mellor, tanto físicamente como psicolóxicamente. O cal me fixo xa non baixarme da bici hasta o día 12. Cando eu cheguei, era un bicho raro, era moi raro ver alguén en bicicleta. Agora, pouco a pouco, vou vendo cada día máis xente. Que pasa? Que faltan aínda infraestructuras para que a xente non se expoña tanto ao peligro que conleva circular á beira dos coches. A senda é, digamos, como unha pista solo para ciclistas, peóns, xente que se desplaza en cadeira de rodas, non? Totalmente illada do tráfico rodado. Segura e, ademais, evita grandes desniveis, non? Para que todo o mundo poda desplazarse en bici ou en cadeira de rodas sin maiores problemas. Chámome José Paz, son de Santiago e son usuario de cadeira de rodas dende hai 4 anos, máis ou menos. Os principais problemas de mobilidade co que me atopo no uso da cadeira de rodas en cada día, finais de beirarrúa que nunca terminan, coches aparcados na beirarrúa, en riba delas, e ter que dar volta atrás e coller outro camiño. Outro problema é o de sempre, o pavimento irregular. Particularmente o que máis me molesta é que agrava a miña lesión. É como se estás sentado nunha silla saltando todo o día, pois acabas fastidiado. As sendas verdes ou as ciclovías é un complemento perfecto para os usuarios de cadeira de rodas. Permíteche facer o que faría calqueira persoa que non tivera esta problemática, non? Non vou pendente do chan, sei que non me vou mancar, que non vai a volcar, que non teño que facer peripecias, entón, pois, sí que realmente vas moito máis relaxado. Que tamén temos dereitos a ter momentos de relax no día a día, non? Convives con ciclistas ou con usuarios de handbike, que últimamente hai bastantes, e fais unha convivencia que é unha convivencia segura, é unha zona de seguridade para nós. Sí, eu penso que este tipo de infraestructuras supón un gran adianto. En pouco tempo estás comunicando Santiago con Milladoiro. Penso que animará a xente a que se desplace en bicicleta. E non só a xente en bicicleta, senón tamén para outros usos, xente con cadeira de rodas, nenos, sin ter medo a que lle pase algo co tráfico rodado, non? Un gran avance para que a xente se anime a utilizar máis a bicicleta. Evitamos polución, evitamos contaminación acústica e contribuindo ao medio ambiente, a miña saúde e o peto. Todo vantaxes.